Hoxe presentamos Fantastic, un evento educativo, divertido, dirixido a escolares e ás súas familias, que estará dispoñible en Espourense entre o 3 e o 12 de outubro. Trátase da segunda edición deste evento que o ano pasado sorprendeu ás familias de Ourense. Son moitos os que xa están preguntando cando é e cando se celebra a segunda edición. Hai moita expectación e agardamos que este ano veñan aínda máis visitas. Este ano xa temos máis de 40 colexios da provincia que van a pasar por aquí, confirmando que aprender tamén pode ser unha experiencia emocionante fora da aula. As nosas actividades mesturan xogos, valores, cultura e deporte. Están diseñadas para disfrutar con compañeiros e tamén en familia. Contamos como o ano pasado con diversas zonas, como Mercar con Sentido, que promove hábitos saudables e consumo responsable da man dos pitufos e os ODS. Galicia Máxica, que é a novidade desta edición, unha actividade de orientación indoor que permite descubrir o noso territorio xogando. Construe o teu futuro pensado para estimular a creatividade, a lóxica e o traballo en equipo. Este ano tamén contamos con unha zona mini con hinchables para os nenos máis pequenos. Que estamos ante un evento que xa empeza a facerse o seu hueco, ademais sinalaba o Rogelio antes, non só se fai o seu hueco, sino que xa xera expectación, non? E xa está a xente preguntando sobre a celebración desta actividade, e iso é porque o ano pasado quedou un sabor de boca moi doce, e iso é porque as cousas se fan moi ben. Polo tanto, Berto, moitísimos parabéns pola iniciativa e polo traballo, e tamén parabéns e grazas a Espourense por ser ese lugar de referencia e esa casa común para tantísimas actividades de diferente tipoloxía. Sí, en primer lugar, dallo os parabéns a Berto por esta iniciativa, que xa o ano pasado foi a primeira, tiñamos un pouco así as típicas inquedanzas de que ia funcionar, pero só podo dicir que cando viñemos aquí a ver a cara dos rapaces xa é un motivo de satisfacción, o sea, chegar e ver un catálogo de actividades, tanto lúdicas como tamén de ocio educativas, pois iso é o mellor agradecemento, incluso ver a cara dos pais de cansancio, pero tamén de satisfacción. Só por eso merece a pena esta actividade. Foi tamén a iniciativa de Berto, como dicía César, a Diputación da Xunta de Galicia, sempre imos da man para apoiar todas as iniciativas que consigan traer actividade para Ourense. O Fantastic porá de manifesto unha vez máis a versatilidade destas instalacións de Espourense, cun espacio de 8.000 metros cadrados cubertos con todos os servicios e un amplo aparcamento. Non podemos esquecer que somos unha fundación da que forman parte entidades públicas e privadas e que para nós é sempre unha satisfacción servir de espazo para ofrecer opcións de educación, deporte ou lecer á cidadanía.